visión desde a súa perspectiva da Transat. Bieito ten unha vida moi rica relacionada co patrimonio cultural, basculou entre a arqueoloxía e os museos, ocupou varios postos na administración, foi conservador facultativo no Museo Nacional de Arte Romana de Mérida, estivo de xefe do Servicio de Arqueoloxía de Galicia e tamén estivo de director de varias excavacións arqueolóxicas e investigador, foi director do Museo das Peregrinacións de Santiago hasta o ano 2017. Actualmente é membro da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, non sei se vou dicindo ben todo, e imparte charlas e conferencias como a de hoxe. O nome oficial é Museo das Peregrinacións e de Santiago, e tamén de Santiago. Na maioría dos medios aparece como Museo das Peregrinacións de Santiago, que é un tema completamente diferente. Ese en primeiro lugar. E despois, para aqueles que non o visitaron, pois dicirlle que está nun sitio emblemático da cidade de Santiago de Compostela, na Praza das Praterías, nese edificio que é bastante feo, por desgracia, da esquerda, que foi o antigo Banco de España, aí vedes, e ao lado da Casa do Cabildo, que é por contra un edificio moi agradable, moi bonito de ver, e ademais un exponente da arquitectura barroca de Santiago, pois este feo. Imos dar, para empezar, unhas pinceladas sobre o carácter da institución da que imos falar. En primeiro lugar, é unha institución de carácter público, un servizo público. Sabedes que hai museos de titularidade pública, hai museos de titularidade privada. O Museo das Peregrinacións de Santiago é unha institución pública, que fai un carácter de servizo público e depende de dúas administracións públicas. Por un lado, é do Ministerio de Cultura e Deporte, posto que é o titular da institución, titular é o Ministerio, e por outro lado a Xunta de Galicia, que é quen leva a xestión. A xestión corresponde á Administración Autonómica. A titularidade ao Ministerio de Cultura. Eso, pois, a veces provoca problemas na xestión. A veces é moi fácil, é moi perxudicial, porque casa con dous donos, pois, sabedes, é difícil de resentar. Entonces, cando as cousas van ben, mellor, porque se os dous implicados na titularidade, na propiedade, colaboran, a cousa ben. Se non, eso acostumbra a ser bastante difícil. Logo, é unha institución de carácter social e cultural. Ten como misión a de protección, a conservación, o estudo e a difusión do patrimonio cultural. Despois, destacar que tamén ten un ámbito internacional, porque ten un contido temático, que é o fenómeno da peregrinación, que trascende fronteiras, non se limita exclusivamente ás fronteiras de Galicia. Non é un museo territorial. Todos sabemos que hai museos municipais, hai museos comarcais, hai museos provinciais. Este é un museo que non ten unha delimitación territorial, posto que o contido que trata, a peregrinación, pois non ten fronteiras. Ainda que só tratase do que é a peregrinación xacobea, pois tampouco ten fronteiras. Logo, hai que destacar tamén ese vínculo que ten coa historia de Santiago de Compostela. Non é un museo da cidade, pero é un museo imbricado na historia da cidade de Santiago de Compostela, porque Compostela nace e medra a sombra da peregrinación.
Tamén destacar a súa natureza laica e civil, porque trata da peregrinación como un fenómeno antropolóxico. Eu sempre conto que moitas veces teño oído a falar do museo tanto no territorio español como fora do país, fora de España, e algúns levaros alguna decepción porque agardaban que chegase un señor de cuello cruzado, o sea, de cuello, non? E non, chegou un funcionario estatal que lle falar dunha institución. Ese é un tema que tamén creo que é interesante porque está marcando a maneira de ser desta institución. Logo, unhas notas moi rápidas sobre a historia deste museo. Algúns sabedes donde se creou e donde estivo ata o ano 2015 a sede principal única do museo, na famosa Casa Gótica que vemos aquí ao lado. Entón, aquí aparecen unhas datas sobre a historia do museo. Créase no ano 1951 como unha necesidade para cubrir unha deficiencias que había, porque Santiago era unha cidade monumental, pero non había ningún museo ou ningún centro que recopilase, que conservase, que expuxese e que divulgase o que é o patrimonio móvel. Entón, cal era o aspecto máis destacado? A peregrinación. Créase este museo, pero, como pasa moitas veces, hai que unha decisión política e non se pon nada menos, se pon outra pedra e as cousas se non se abonan, se non se arreglan os prezos. Inaugurouse no ano 1965, pero con unha exposición temporal, pasada fechada a exposición, volveuse fechar o museo e transfírese o que é a titularidade que no Ministerio, transfírese a xestión á Xunta de Galicia no ano 1995 e no ano 1996 abre por fin ao público, despois de 44 largos anos, de maneira permanente. E este xa me tocou a mí ampliar o museo, posto que o lugar no que estaba en beneficio con múltiples problemas de acceso, problemas de seguridade, problemas de capacidade, etc., pois realizase unha ampliación para a sede do Banco de España, esa que vos mostraba antes, o cual é un museo que ten nestes momentos dúas sedes. A Casa Gótica alberga o que é a dirección, a biblioteca, os talleres, os almacés, e na casa, no antigo edificio do Banco de España está o que é a área expositiva. Aí, este era un proxecto que houve no momento que se falou de ampliar o museo, o Museo das Peregrinacións de Santiago, a parte ali, na rúa de San Miguel, onde está o originario, logo o Banco de España, e nese momento tamén se ia incluir a Casa do Cabildo para poñer a biblioteca, tenda, etc. Logo un cambio político e eso quedou en mans do consorcio, o cual o Museo das Peregrinacións de Santiago quedou solamente con dúas cosas. Unhas nocións básicas sobre a exposición, que isto creo que é interesante porque hai moita xente que cando vai ao museo dice ali non falan daquelo, ali está, é moi... Temos que ter en conta que unha exposición ten que tratarse dun xeito diferente ao que se ten que tratar un libro. Non se pode dicir todo. Hai que, unha exposición, hai que mostrar. No libro podese narrar. Nunha exposición hai que suxerir, que é o máis importante, os son as temas, os elementos museográficos. No libro podese relatar. Nunha exposición hai que evocar mediante recursos e nun libro podes contar, explayar. E ter en conta outra cuestión, que querer explicar todo é garantía de non transmitir nada. E qual é a misión do Museo das Peregrinacións de Santiago? Pois aparece escrito no Real Decreto que o regula, sería a comprensión do proceso histórico da peregrinación a través dos bens culturais con ela relacionados. E tamén
estas institucións deben ser capaces de transmitir uns valores, non podemos ser neutros e anodinos. Eu creo que falar da peregrinación pode nos axudar moito a poder transmitir determinados valores, como o respeto, a tolerancia, a diversidade e a interculturalidade. E iso aparece recollido no discurso e aparece tamén recollido nas distintas exposicións, no programa de exposicións temporais que o museo ven desenvolvendo desde o ano 1999. Máis nocións básicas. Accesibilidade. Podemos montar unha exposición permanente e ser inaccesible. Xa non digo inaccesible físicamente, que non se poida chegar porque haxa moitas dificultades para moverse. Pode ser cognitivamente inaccesible. Entón, temos que ter moito cuidado e sempre en conta os temas de accesibilidade, tanto física, que ese xa é un tema que compete máis ao arquitecto que fixo, que diseña o proxecto, que fai o proxecto o proxecto de montaxe, etc. E tamén sensorial e cognitiva. Temos que pensar que o museo ten que ser para todos os públicos. E cando digo para todos os públicos, non digo que para menores de 18 anos. Ten que ser para todos, porque hai unha gran diversidade de visitantes, tanto por idade, por procedencia étnica, cultural e social. E nós, no museo, temos que dar as claves para que toda esta diversidade poida acceder ao que se lle pretende transmitir. Iso a veces non resulta fácil. E despois, que non queremos dar unha visión de lectura única, porque queremos tamén que a xente poida suxerir, nós temos que suxerir para que a xente poida ir imaginando tamén cuestións que nós temos a obrigación de orientar, non de impoñer. Bueno, logo a área expositiva, que é o que normalmente o gran público entende como museo, cando decimos, coñeces o museo de... Sí, coñezo o museo. No, coñezo a área expositiva do museo, porque un museo é unha institución moi complexa que ten moitos departamentos, entre eles ten unha área expositiva, que é aquela donde a instalación, o seu edificio, a colección e o visitante entran en conexión e onde se produce ese trasvase de coñecemento. Entón, podo coñecer a área expositiva, pero non coñezo nin os almacéns, nin a área de documentación, nin a área de administración, nin a conservación, nin restauración, etc. Non. Pero, por iso temos que ter en conta isto, porque un museo non é unha sala de exposicións, un museo é moito máis. Este museo, pois, bueno, ten como misión a de transmitir coñecemento. Calquer museo ten como misión transmitir coñecemento. O Museo das Peregrinacións en concreto, pois aparece recoñecido no Real Decreto que o regula, que é o Real Decreto 1293/2007, que é como Centro Museístico Nacional, Centro de Documentación, Investigación e Interpretación das Peregrinacións e de Santiago. Ten unha chea de funcións que son a conservación dos bens culturais, a catalogación, a investigación, a exhibición, a adquisición e incremento de fondos, a comunicación dos coñecementos xerados, a organización de exposicións, creación dun espazo protagonista das cidades históricas, atención ás demandas de usuarios, etc., que non... Pero, bueno, creo que con estas pinceladas, máis ou menos aqueles que non sabiades o que era un museo ou aqueles que non coñecíades o Museo das Peregrinacións, máis ou menos xa vos podedes dar unha idea de cal é, que institución é, en que institución nos estamos agora. E agora, pois, imos pasar a falar da translatio no Museo das Peregrinacións.
Vamos, o museo ten un contido que se divide en 4 áreas temáticas. Unha que é a presentación, non imos ler todas, vou pasar así moi por encima, pois senón imos nos aburrir tamén. A primeira área temática 1, que é a peregrinación como fenómeno universal, a área temática 2, que é a peregrinación xacobea e o Camiño de Santiago, e a área temática 3, que é a cidade de Santiago de Compostela. Ben, pois nesa área temática 2 hai varios ME, que son módulos expositivos. O ME1 está dedicado a Santiago, historia, tradición e lenda. Aí temos a área temática 1, peregrinación xacobea, Camiño de Santiago, con esta área temática triple, que é historia, tradición e lenda. Entonces, aí hai varias unidades temáticas. Hai unha que está dedicada á historia, porque pensamos que é importante presentar ao protagonista. Por que se peregrina? Por que se peregrina? Quen é este señor polo que se peregrina? Entón, imos dar as pinceladas, están na exposición permanente, que é falar da historia, outras da tradición e outras da lenda. A pouca historia que hai, a moita tradición e a moita lenda. Historia. Hai información de carácter histórico sobre o escenario de onde naceu, onde viviu, acontecementos que nos contan os textos, normalmente son os textos bíblicos como documentos históricos, personalidades coetáneas e unha iconografía, concretamente que hai unha peza no museo onde aparece a familia de Santiago. Aí aparece Salomé, o Cebedeo, o seu irmão Xoán, e abaixo de todo Santiago, de neno, pero que xa, vedes, que xa leva indumentaria de peregrino, xa lle gustaba daquela peregrina, leva colgado o sombreiro ás costas e leva un bordón de peregrino. Despois da historia, a tradición. A tradición máis importante en relación con Santiago é a cristianización da Península Ibérica, a cristianización do noroeste, a predicación. Aquí queremos suxerir determinadas posibilidades. Todos sabemos que históricamente se alguén predicou en Hispania, ou alguén que tiña intención de predicar en Hispania, era San Paulo. Sabedes, na epístola de San Paulo aos romanos, no capítulo 15, dilles: queridos amigos romanos, escríbelle desde Grecia, queridos amigos romanos, hai moito tempo que teño pensado ir predicar a Roma. Ata agora non pude. Estuve predicando por esta parte de Grecia e por Oriente. Agora acabouseme xa o territorio. E aquí digo unha cousa moi importante, dice: porque eu non quero predicar ali donde xa alguén predicou antes que a mí. Mirad, está escribindo isto no ano 56. E dilles despois, cando vai a Roma, paso previamente, cando estou facendo aquí, por non lervos os versículos, está dicindo, antes de ir a Roma vou pasar por Xerusalén, porque recadei moitas esmolas para a igrexa de Xerusalén e vou nos levar ali. Despois vou a Roma, estou con vos e quero que me acompañedes a predicar a Hispania. Eso dio San Paulo. Logo sábese que cando chegou a Xerusalén o apresaron, estuvo no cárcere, saiu, foi a Roma, apresaron, estuvo no cárcere e morreu. Creo que non lle deu tempo a vir. Ben. Logo, a teoría dos varóns apostólicos, pero ollo, os varóns apostólicos primitivos, non os xacobeos, que logo o mundo xacobeo asimilou. Xa no século VIII se fala hai uns días dedicados ao culto dos varóns apostólicos. Antes do descubrimento do sepulcro xa había un culto aos varóns apostólicos, pero eran os varóns apostólicos que enviaran Paulo e Pedro desde Roma.
E despois, a tradición de que Santiago Compostela. Entonces, eso, dar esas teorías, ou suxerir esas teorías, é unha visión histórica. O coñecemento do cristianismo en Galicia é moi antigo porque o traerían posiblemente os soldados que tiñan que custodiar, sobre todo as minas romanas que había por aquí, pero unha cousa é o coñecemento e a outra a implantación. A implantación, polo que se sabe, sería sempre moi tardía, século IV, V, bueno. E logo a lenda, vimos historia, tradición, lenda. Que lenda máis bonita que a lenda da translate. Entón, hai un apartado no discurso do museo, na exposición permanente, dedicado a translate. Bueno, utilizamos, por un lado, recursos expositivos. Que recursos expositivos? Os textos, sabemos, teñen que ser moi sintéticos, teñen que ser moi accesibles, polo que dixamos aquí, en distintos idiomas. No museo ainda que os visitantes dáselle información, pois xa non sei se 7 ou 8. Raquel igual se acorda do número de idiomas que se lle facilita. Pero na exposición permanente hai 3. Entón, por un lado, texto. E por outro, recursos gráficos. Un mapa da translate marítima, que o vedes ali, encima desa portada que coñecedes todos, e aí xa se suxírese como, saindo de Xafa, recorre o Mediterráneo, pasa por Gibraltar e vai a estos tesouros. É o que dice a lenda. E despois, a igrexa, a portada sur da igrexa de Cereixo, como un elemento singular para explicar o tema da translate. Arriba, a moeda da translate, que esta é unha peza única, original, que se conserva no museo, non apareceu outra, igual. E despois o grabado de Castellá Ferrer, que non se ve aí moi ben, pero é unha peza moi interesante porque nos vai dando o recorrido da translate terrestre, tamén pon os lugares nos que están enterrados os sete varóns apostólicos, etc. Entón, eso é o que utilizamos en tanto recursos, fondos museográficos. Por un lado, o Touriño de Iria. Esta é unha peza que está na vitrina, é unha escultura moi pequena, do século IV despois de Cristo, que procede de Iria Flavia. Hai especialistas que asimilaron o boi apis, sabedes, boi apis, pero non ten os elementos secundarios que o caracterizarían. Sería unha media lúa, non ten a media lúa, nin ten tampouco marcada na pel as alas dun buitre, etc. Que pensamos que é? Aí está o Iapis, pudera ser. Para min é un esvoto, como múltiples esvotos que hai en época romana. Éter que aparece en Iria. Procede das excavacións que se fixeron no ano 1970. Outra peza que está moi, parece un alien, pero bueno, é moi importante, moi interesante, que é unha cabeza do Castro Lupario, de granito tallado, século VI, unha peza galaico-romana, procedente un achado casual. Estamos falando de outro lugar tamén singular da lenda da translate, que é o Castro Lupario. Vedes, o que vos comentaba, o grabado a translate do libro de Castellá Ferrer, do ano 1610, que o grabado é de Diego de Astor, que é un gran grabador flamenco que é discípulo, traballou en Toledo, o Greco, e que ten moito prestixio como profesional no diseño de... Aí, todo o libro de Castellá Ferrer está ilustrado con, non me acordo, de 10 ou 12 ilustracións de altísima calidade, como é esta. E logo, a moeda de translate. É unha moeda da ceca compostelar, sabes, que xa Alfonso VI lle deixa algunhas cidades acuñar moeda entre Santiago de Compostela para contribuir ás obras da catedral, e hai unha serie de moedas no Museo das Peregrinacións de Santiago, hai
hai algunhas pezas casi únicas, esta é única, é de época de Fernando II. Xa nos gustaría saber se antes ou despois, de que época é, entre 1157 e 1188. Representa no reverso, a parte de atrás, aparece a barca coa cruz, co nome S. Jacobi, e hai tres cabezas, unha máis grande, Santiago, xa sabedes, Santiago tamén esa liorta que houve, que se non veu con cabeza, porque apareceron non sei cuántas en Europa, varias cabezas de Santiago, bueno, que se sabe que se soubera, só tiña unha, e entón, pois, aquí aparece unha cabeza un pouco máis grande, cada dos seus discípulos, dous discípulos, Atanasio e Teodoro. Aparece, bueno, eu moitas veces cando me preguntaban no museo, porque os periodistas son moi así de qual é a peza máis importante que ten o museo e tal, pois mire, depende, pois un cuadro de Juan de Flandes ou a moeda da Traslapio. A moeda da Traslapio, eu creo que podría pensar que é unha moeda dunha cuarta de diámetro, mide 13 milímetros de diámetro e pesa 0,28 gramos. Ponse encima desta mesa, soplase e voa. Pero é peza única. Supoño que co tempo aparecerán máis. Este medio é un óvulo, é medio diñeiro de millón. Pero é unha peza singular porque sabemos a importancia que ten a numismática. As moedas circulan por todo o mundo, é un obxecto para facer propaganda moi facilmente. Santiago fixo propaganda da súa iconografía a través da numismática, non solamente con esta peza, sino con outras pezas. Esta apareceu nunha estación arqueolóxica de San Vicenzo do Mar, na necrópole do Carreiro, que vedes con máis detalle. Asombroume sempre o parecido que hai entre esta moeda e o escudo que mostraba antes Manolo de Padrón. Aquel do século XIX, este apareceu no ano 1981, pero de onde saiu a iconografía do escudo de Padrón, porque é moi parecido a esta moeda. Posiblemente circulase, habería máis, e vemos o de Cereixo, esa diferencia que hai, o barco, o outro era un barco en Pingladillo, vedes como están, bueno, aí as tablas postas, pero, sobre todo, o número de acompañantes de Santiago. Os 7 ou os 2. Vemos que como a Igrexa de Santiago pois se asimila ou se apropia dos discípulos daqueles varos apostólicos, segundo a tradición antigua, no século VIII xa existían, mandaran desde Roma Paulo e Pedro, e agora póñeno como acompañantes ou como discípulos do propio Santiago. Pero, curiosamente, eses varos apostólicos serían os maiores enemigos de Santiago, posto que, se xa predicaron eles, non? Aquí vemos algunhas das múltiples representacións que hai. Ali está a vosa dereita o de Padrón, que hai varias interpretacións, pero se vos fixades, ten a barca, aparece máis que a cabeza, aparece o corpo, aparecen os dous discípulos, e o que outros interpreta na moeda como un mastro rematado en cruz, aí parece ser unha cruz, etc. Logo despois, o de Padrón, normalmente, engade tamén sempre o anxo e outros elementos xacobés, como as guías. Neste de Pistoia, que está no centro, aí creo que xa son 10 varos apostólicos, xa nin 7, nin 9, aí creo que hai 10 acompañantes, e noutros hai outro número de... Bueno, este sería a sala dedicada ao que acabo de expoñer, que é a historia, a tradición e a lenda. Na parte do fondo, a la vez, é onde está a portada de Cereixo, é onde está a moeda de Traslapio, é onde está
este módulo expositivo que fala da traslación. Pero hai máis pezas no museo, hai máis pezas que teñen a traslación como motivo. Muitas delas están en Tomacés, eu aquí saquei solamente dúas, unha moeda conmemorativa dunha exposición que se fixo no ano 61, ou esta arqueta que é moi interesante, que é duns proteiros vigueses do ano 1900, fixerna para o ano santo de 1926, con as fechas de aí aparece o corpo de Santiago trasladado os seus discípulos, etc. Pero hai máis pezas con motivos, detalles da traslación nos almacéns do... Pero, últimamente, producironse dúas incorporacións que coincidindo cando eu xa abandonaba o museo, pois nunha sala de subastas en Madrid apareceron dúas pezas que tiñan que vir obrigatoriamente ao museo, son estas dúas. E naquele momento, pois, o que pasa sempre, pois non hai fondos disponibles, a Xunta de Galicia dice que non podía facerse cargo, a través dos contactos no Ministerio, o Ministerio comprou estas dúas tablas. Estas dúas tablas que estaban nunhas condicións non excesivamente boas, non sei se vedes por aí, está en proceso de restauración, falta de pigmentos, aí arriba están as pinturas un pouco soltas, con problemas de desprenderse, hai roturas, é necesario someter esta peza a un urxente tratamento de conservación. E aí, pois, sí que se fixo, un estudio a través de rayos X para comprobar por onde estaban as puntas que estaban destruídas, cuáles eran as piezas, cuáles eran os requintes, onde faltaba material, onde faltaba que había que retirar. Iso é un proceso de un proxecto de restauración, restauráronse, e agora xa aparecen así. Esta foto non é excesivamente boa, pero que vemos aquí? Bueno, vemos unha escena da traslación. Todos sabemos como a lenda aventar, un pórtico altar, e toda luxosa, a súa miradera, a súa coroa, e é cando a lenda di que vendo que por fin os bois os amansaron, ela pois accedeu e convertiuse. Estas dúas pezas para nós son moi simbólicas para incluir no discurso expositivo. Non son únicas. Bueno, vedes aquí isto da Ponte da Vida, da Astorga, ou representacións da Raíña Lupa, de pasando diante do Pazo da Raíña Lupa, hai moitas. Esta de aquí, moi interesante, tamén aparece unha postura similar, vale? Mirando na ventana, a Raíña Lupa con as dúas personas. Entón, aí este é o espacio que van a utilizar neste frente, aí que se vai utilizar para expoñer estas dúas pezas e agrandar, ampliar un pouco o que é a área que trata da traslado. Xa estiveron provisionalmente, porque cando no ano 2018, en decembro, se celebrou a Semana do Patrimonio Moble, acabábanse de restaurar as dúas pezas e fixose un concerto, presentáronse as dúas pezas e aí están, pois, máis ou menos no sitio que van a ocupar. Pero hai moitas outras cousas que hai que mirar nos museos. Os museos normalmente teñen bibliotecas, e as bibliotecas, por desgracia, non son moi utilizadas, pero aquí esta é unha biblioteca, o Museo das Peregrinacións de Santiago, unha biblioteca especializada que está ao servizo dos investigadores, dos curiosos, onde sí que se pode profundizar moito sobre determinados temas, onde se pode afondar moito sobre o tema da translación. E con isto, pois, eu creo que nada máis. Moitísimas grazas a todos.